Quedan só 3 días para que o campo da Fira de Rábade acolla este sábado 24 a terceira edición do Festival Entre Pontes, que vén de presentar a Asociación Fillos do Chaira, organizadora do evento, e que apoia a vicepresidencia da Deputación, entre outros patrocinadores. Biznaga, unha das bandas máis destacadas do panorama punk rock actual en España, será cabeza de cartel e actuará ás 22:30. Pero o festival, que será de balde, inclúe tamén outras propostas moi interesantes. Estamos traendo proxectos de galegos de primeiro nivel, como Jorobados del Miño, como Catuxa Salom. Estamos traendo tamén, como Bimbio, que están empezando, pero, bueno, pensamos que van ser un grupo que dentro de uns anos miraremos e diremos que ben que os trouxemos cando estaban comezando, non? Tamén traemos xente de fora, que foi unha cousa que empezamos a facer o ano pasado e que funcionou moi ben e que queremos que é algo que tamén diferencia, non? Porque permite ver grupos nesta zona que de outro xeito, pois igual non actúan tanto. Entón, bueno, Hermana Furia, por suposto, e o cabeza de cartel Biznaga, que é unha banda que está pois sonando en todos os ámbitos a nivel nacional e creemos que é, bueno, pois un auténtico luxo tela en Rábade. Na presentación destacouse a implicación da veciñanza de Rábade e o traballo da Asociación Fillos do Chaira. Por o difícil que sacar nun concello pequeno un festival deste nivel, non? Hoxe en día pois os cachés son altos, elevados e non só consiguen xa sacalo por terceira vez, sino que eu creo que é un cartel que é envexable incluso para festivais que teñen moito máis percorrido. Por suposto tamén outra vez a toda a veciñanza, non? Que volveu colaborar co crowdfunding que fixemos para axudarnos a financiar este festival e que unha vez máis amosa que pois, bueno, este é un proxecto que está apoiado pola vila de Rábade, pola veciñanza de Rábade, que creemos que pois, se está consolidando xa para o futuro como un proxecto importante. Aínda que os concertos serán o prato forte, como que ofrecerá Catuxa Salom ás 21 horas, o Entre Pontes inclúe actividades durante toda a xornada, como as infantís ou unha sesión vermú. Imos ter tamén un autobús de volta ao rematar os concertos para facilitar que a xente de Lugo, sendo que a cidade grande que está aí ao lado, creemos que é pois, tamén onde máis público potencial temos, quizás interesado en vir, entón queremos facilitar na medida do posible. Para os Fillos do Chaira tamén é importante que a consolidación deste festival sexa no ano no que se celebra o centenario de Rábade como concello.